Bueno, boa tarde. Sí, empezaste? Sí. Vale, Claro. pensaba que presentaba eu. Vale, presentaste. Hola, boa tarde. Obrigada por virdes até aquí. Ben, para min é un placer presentar este libro, que é da autoría, como sabedes, de Neil Baxter. Está publicado pola Asociación Braid Galiza en colaboración coa Mesa pola Normalización Lingüística. Para min é un placer e unha honra poder presentar este libro, porque a min conéctame moito coa aprezo que lle teño á cultura e á lingua bretoa, na medida en que me traslada 30 anos atrás, cando eu viaxei por primeira vez a Bretaña e entrei en contacto coa súa lingua e cultura. Se ben é certo que me deu un pouco de traballo, porque nestes intercambios que daquela se facían, a promoción do francés, precisamente, caías nunha familia que se ben era bretoa, no caso meu concreto era francés, francófona. Eu xa tiña 14 ou 15 anos e tiña xa moita curiosidade por isto da equivalencia galego, bretón. Pedín que me falasen en bretón, mas non había ninguén naquela casa. Entón, debín de insistir, porque sí que me acabaron levando a casa dunha señora, non demasiado vella, a madriña da nai da miña correspondente. E entón, escoitei falar bretón, mas a miña sorpresa era que aquela lingua non sería transmitida aos seus fillos. E iso impactoume muitísimo. A min, de verdade que me creou unha certa desacougo. A lingua non morreu con aquela señora, porque ao pouco souben que as escolas Diwan estaban promocionando, estaban medrando, e hoxe alcanzan os 50 centros, verdade? Con 5.000 alumnos e alumnas, algo que é para min espectacular. Diwan significa semente, isto remítenos ás nosas escolas da semente, que son, pois, de momento cativiñas, mas estamos no proceso de medrar, e afortunadamente tamén nos permite eses espacios de sociabilización en galego, no noso caso. O meu contacto co bretón hoxe continúa, afortunadamente, en Elen, a asociación da Rede Europea das Linguas Europeas pola Igualdade. Confluímos a Mesa pola Normalización Lingüística, así como tamén as escolas Diwan e xente, activistas como Tongi Luarn, como Ana Bari, Chabelén, que loitan, son activistas de longo en defensa da lingua. Mais, afortunadamente, detrás deles veñen máis persoas. Esta fin de semana coñecemos tamén ao presidente de Diwan, Jan Hugen, non sei se o digo ben, e é unha maravilla poder falar coas persoas dunha mesma realidade, que é, en definitiva, a opresión lingüística. Ben, eu quero darlle paso xa ás persoas que veñen falar, non quero estenderme. Neil Baxter é profesor na Facultade de Interpretación da Universidade de Vigo, antes traballou nas escolas Diwan, traduciu ao bretón extractos do libro de Sechu Sen de Made in Galiza, así como verqueu do bretón ao galego a primeira novela que se trae ao galego dende o bretón, titulada Unha volta polo inferno, de Mich Bayer, non sei como... Sí? Publicada pola editorial Hugues Munin. E Isabel Cardudo é bretoa, naceu en Lannion, non sei se o digo ben, é profesora tamén na Escola Oficial de Idiomas de Compostela, licenciada en Filoloxía pola Universidade de Rennes. Chámame a atención que, ademais, desembarcou en Galiza para estudar o Entroido de Laza, e tanto lle gustou Galiza que quixo estudar o seu idioma e ficou aquí un par de anos máis, nada máis que 30 anos, leva xa vivindo entre nós, e preside a Asociación Braid Galiza. Pero Neil e Isabel son moito máis que isto que acabei de decir. Son activistas de moitas causas e en boa medida, en grande medida, defensores activistas da lingua galega. E sen máis, pois, bueno, lembrar que despois temos un coloquio e que tamén haberá uns petiscos, vale? Entón, sen máis, pois, deixo-vos con ela e con el, que non sei quen quere comezar. Sí, boa tarde, grazas por virdes. Vou empezar, pero vou ser breve, porque o máis importante é o que vai contar o autor, mas sobre todo o contido do libro, e
espero que sexa de interese. Bueno, o meu rol aquí un pouco presentar a asociación, porque foi a través de Asociación Bres Galiza como empezamos pues, este traballo de difusión da lingua e cultura de Bretaña. Concretamente, pues, nacimos no mes de febreiro do ano pasado, co cal aínda non temos un ano, bueno, a trayectoria que temos é cativa, porque de momento, bon, publicamos un libro, grazas tamén á colaboración da Mesa pola Normalización Lingüística, que colabora moi activamente, e organizamos a Redadec, que é unha carreira, temos as pegatinas aquí, se vos interesa, que é unha carreira pola lingua bretoa que ten lugar cada 2 anos e as persoas compran kilómetros. Penso que é unha idea que é interesante porque pagamos como 100 euros por kilómetro e entón ao final xuntaron como 1 millón de euros, bueno, estes últimos anos, que van dedicados a distintos proxectos pola lingua bretoa, no? Este ano, por exemplo, nos organizamos en Compostela, a parte foi simpático porque saía do meu pobo natal de Lonion o 17 de maio, entón era como unha sinal, no? Día das letras, co cal organizamos un kilómetro que foi na Alameda de Santiago, onde tamén participaron activamente familias de semente e outras persoas que querían xuntarse porque, bueno, era unha forma un pouco pues, de divulgación do que é esa iniciativa e a vez ali nos, a Asociación Bres Galiza, compramos un kilómetro que bueno, en vez normalmente de correr, bueno, neste caso foi nun barco onde, porque hai un río que atravesa o meu pobo, Lonión, e levaban as pancartas de Queremos Galego. Entón foi así como un pouco simbólico todo, porque realmente é como uns intercambios, no? Proxectos que van nos dous sentidos, no? Nos queremos dar a coñecer na Galiza a lingua e cultura bretoa, pero tamén dar a coñecer na Bretaña pois Galiza. Entón, ese é o que fixemos e agora imos organizar no mes de febreiro, xa vos podo convidar en Compostela, o día 9 un Fest Day que é como se chama aquí as foliadas, o sea, son moi vivas ali, o tema da lingua e da música bretoa, pois como se fixo sempre con Conadiscon, que é un tipo de música que é sin instrumentos, a capela, e por primeira vez este ano imos invitar, vai vir un dúo de mulleres que cantan a capela Conadiscon. Entón vai ser o 9 de febreiro, é un domingo, na nave de Vidán. Sei que desde Vigo van vir unha asociación que se chama Monteira Danzas do Mundo, que tamén seguramente coñecedes e que participan activamente. Entón, isto é un pouco o que queremos facer para que teñades unha idea de, pues, dos proxectos que temos e que fixemos, e o novo proxecto que está en marcha vai sobre as cruces de pedra de Castelao, pero non me vou estender porque hoxe o que temos é o libro que é realmente un manual ao redor da lingua, e nil vai vos dar un pouco unha aproximación á lingua bretoa e á historia, non? Así, deixo-vos comigo. Ben, pois, boa tarde a todas e a todos, moito obrigado por nos convidardes, por asistirdes, tamén a Librería Cartabón por nos acolleren aquí. Chegamos un pelín tarde por culpa da manifestación, pero que é moi necesaria tamén apoiar as persoal de limpeza, non? Este libro, que igual vos asusta un pouco, é unha gramática. É un manual e unha gramática, é dicir, non é un compendio de sociolingüística, en que ten algúns componentes, pero para quitarvos un pouco o medo, vou comentar algúns dos elementos da gramática bretoa para ver se igual vos pica un pouco a curiosidade. Tamén nace dunha vocación un pouco de romper con esta idea que se impón da Unión Europea, baseado en estados-nazóns, con
linguas únicas e de achegarnos máis a unha Europa verdadeiramente dos povos, onde podemos comunicarnos entre povos nas nosas propias linguas, sin ter, neste caso, que pasar polo francés ou polo español, non? De facto, o primeiro manual realmente que existe en galego dunha lingua estranxeira, que o galego adoece bastante de manuais así directamente en galego para achegarse a outras linguas do mundo, maioritarios ou minoritarios, tanto ten que obriga a pasar polo español ou polo portugués, pero aquí normalmente directamente polo español. Entón isto é un pouco o punto de partida, non? De nos comunicarnos, de nos coñecermos a través das nosas propias realidades e non a través de lentes impostas coloniais. Para darvos unha pincelada moi breve, supoño que xa coñeceredes, así, o bretón é unha lingua celta. As linguas celtas forman parte da familia das linguas indoeuropeas, por tanto, sí que están aparentadas co galego, ou igual que as linguas xermánicas, non por tanto non son moi similares ao galego, non pertencen á rama das linguas románicas ou neolatinas, como pode ser o galego, o catalán, o francés. É unha lingua aparte, é unha pequena familia de linguas, só hai 6 linguas celtas actualmente, que se dividen en dúas ramas, non? Por un lado hai as linguas que se chaman goidélicas, que son o irlandés, o escocés, o gaélico escocés e o manés, que son bastante similares entre sí. O irlandés sendo a primeira lingua oficial da República de Irlanda, a primeira, pero para quen teña dúbidas, as leis tampouco non son garantía de nada se non se aplican, e a pesar de ser a primeira lingua constitucional da República de Irlanda, vai recuando na propia República a pasos de cabalo, en que vai avanzando no norte, curiosamente, que é un pouco similar, igual entramos así a falar do tema, do caso do bretón, no? Que fai máis progresos e máis avanzos nas zonas tradicionalmente francófonas que nas zonas tradicionalmente de lingua bretoa, no? E por outro lado hai 3 linguas britónicas, o bretón con aproximadamente 200.000 falantes, que pode parecer pouco, pode ser moito pouco. O galés, que é a lingua britónica máis falada, con aproximadamente 500.000 falantes, e despois o córnico, que é a lingua celta menos falada de todos, con hoxe por hoxe unhas 500 falantes, non? Sabendo que o córnico é un pelín diferente das outras linguas celtas, porque é unha lingua que non está en proceso de revitalización propiamente dito, senón de renacemento, é dicir, unha lingua que morreu no século XIX e que se volveu a reinstaurar a principios do século XX como lingua falada, non? Así que 500 falantes nunha lingua que estaba morta hai pouco tampouco non é baladí, non? O bretón é a única lingua celta falada no continente. Se reparades, todos os outros están falando nas denominadas Illas Británicas, incluída Irlanda, non? É a única que queda así no continente europeo. Non é precisamente a lingua originaria celta da antiga Galia, é dicir, non é a lingua que falaba Asterix e Obelix, etc., etc. É unha reimportación, de facto, coa expulsión dos povos celtas cada vez máis para o occidente, principalmente polos romanos e tamén polos saxóns, e un repoboamento, de feito, na Bretaña, deste cornualles, principalmente polo que o cornualles e o bretón até moi pouco se consideraban así dialectos. De feito, alo polo século XIX hai quen defendía que o cornuallés era máis similar de algúns variedades do bretón que outras variedades de bretón, non? Similar acontece tamén entre o irlandés e o escocés. Entón, isto foi unha lingua que foi, xa digo, repoboado no século XVI aproximadamente, non? A situación do bretón difire moito do galego en moitos aspectos, que como todas as linguas do Estado francés
con algúns matices nas linguas dos departamentos de ultramar, carece de calquer status oficial. É dicir, pero de nada, non? É dicir, todo o que se fai é por vontade popular, con ou sen apoio ou con maioritariamente oposición do goberno central, non? Se despois no libro hai un par de mapas, non hai moitos debuxos e mapas, pero hai un par deles. A Bretaña divídese en dúas zonas, e cando falo da Bretaña de 5 departamentos, que é a Bretaña histórica, que igual non o sabedes, hai un departamento da Bretaña que oficialmente queda fora da denominada Rexión Bretaña, que é a zona máis industrialmente activa, que foi un polo moi importante, que foi anexionada a Franza, bueno, o departamento francés, durante o goberno fascista de colaboración de Vichy, e así quedou, non? Así, ende que hai moita reivindicación da reunificación, o goberno segue empeñándose que en o status quo do fascismo lles vale perfectísimamente. Entón, a Bretaña divídese históricamente en dúas grandes rexións, en dúas grandes partes, a Alta Bretaña e a Baixa Bretaña. A Baixa Bretaña é a parte máis occidental e a Alta Bretaña a parte máis oriental. É unha división en que, obviamente, é unha mesma nación, pero a identidade e a cultura sí que difire bastante. E a parte máis oriental, tradicionalmente, é a parte onde non se fala bretón. Falase unha lingua romance que se chama o galó e francés, inde que efectivamente se falaba moitísimo máis o oriente, foi recuando cos séculos, pero hai zonas onde nunca se falou bretón, non? E despois a parte da Baixa Bretaña, onde sí que sempre se falou bretón, non? Nesta parte tamén se divide en 4 grandes bloques dialectais e tamén é unha das grandes diferenzas a respeito do galego. O galego é certo que ten bloques dialectais, pero o galego é unha lingua relativamente uniforme. Se o comparades co euskera ou neste caso o bretón está moi dialectalizado. Non por isto quere dicir que non nos entendamos entre nós. Ás veces así con máis dificultade que outras, pero é unha lingua bastante diferente dunha zona para outra. E préstase estes xogos que tamén hai co inglés, normalmente se detecta donde é a xente, por como falan e automáticamente xa vas así ubicando a xente. Non é moito máis grande que pantalóns, é dicir, afecta o léxico, afecta a gramática, entón vas así ubicando xente así a pouca distancia moitas veces, ademais poden ser que estes da aldea de al lado non falan como nós e tal, non? Número de falantes, unhas cifras, eu non son moi de cifras, nen de datas, así que século XVI é o único que vou dicir. Pero para terdes unha idea, teño un artigo, veño aquí a falar do meu libro, do meu artigo, teño un artigo así nun monográfico da revista de Filoloxía Galega da Universidade de Coruña, onde se compara un pouco a situación do galego co bretón. É certo que o bretón pode parecer que está nunha situación moito peor que o galego, non? Bueno, en Vigo, número de galegofalantes non é o máis aboiante do mundo, e xa o último informe que se publicou lapidaria, eu creo. Eu creo que a experiencia do bretón indica, imos mirar as cifras, indica que sin que haxa unhas medidas, a legislación está moi ben, pero se non se aplica non hai medidas, unha vez que hai unha interrupción interxeneracional, a cousa periclita unha velocidade asombrosa. O que estamos a mirar justamente ora na Galiza, e sobre todo entre a rapazada, en zonas como o Vigo, que é desigual en todo o país, non? Entón, para terdes unha idea, en 1928 non é tan lonxe, é dicir, estamos a falar do século XX, isto ten a ver tamén coa que a utilización da poboación bretón como carne de cañón, así nas diferentes guerras mundiais, etc. Pero en 1928 había 1 millón de falantes
de bretón, 1 millón de falantes de bretón na Baixa Bretaña. Era o 75% da poboación era bretón falante na Baixa Bretaña, en 1928. 75% era maioritario. Os outros 25%, a maioría tamén teñen algúns rudimentos porque era necesario. 1999 cae a metade, 428.000 persoas, a metade. Estamos a falar de 70 anos, ¿sí? E en 2018, que son os últimos cifras do censo, nos 5 departamentos son uns 220.000, aproximadamente un 5,5% da poboación. ¿Sí? É dicir, unha vez que se instaura e por isto creo que hoxe por hoxe estamos nun punto de inflexión, eu creo que a Bretaña para isto dá unha lección de advertencia, que unha vez que hai returra intergeneracional e non se toma medidas así potentes, por moita legislación que haxa, a cousa vai mal moi rapidamente, non? Hai unha recuperación do tipo que se veu así en Euskal Herria nos anos 70, 80, 90. En 1977, cando se abre a primeira escola Diwan, abre con 7 alumnas en primaria. Como xa se montou as escolas Diwan, que son escolas así colaborativas, vou así un pouco rápido, senón vou acabar nunca. Claro, isto o Estado empeza a poñerse as pilas porque xa é unha competencia un pouco tal, entón ábrese a fileira bilingüe no público, que tamén existe hoxe, e tamén na privada no 99. Hoxe por hoxe, bueno, en 2023, aproximadamente 11% do ensino na Bretaña é bilingüe, nalgúnha outra medida, que eu creo que non está nada mal, polo menos é motivo para a esperanza. E tamén se pode estudar nas dúas universidades principais, que son a de Rennes e de Brest, e en que se suprimiu de Nantes, que queda fora da rexión Bretaña, en que sexa a capital histórica do país. Vou-vos ora falar un pouco das peculiaridades lingüísticas, porque eu creo que son... Claro, ás veces pensamos en linguas así moi exóticas, o chinés debe ser moi exótico, ou non o sei, linguas así da Australia, deben ser... Todas as linguas son exóticas, teñen as súas cousas, pero as linguas celtas teñen trazos, peculiaridades que son moi diferentes das linguas que normalmente estamos afeitas, así típicamente galego, portugués, catalán, inglés, francés, alemán, etc. Xaponés non tanto, pero bueno. Entón, ao nivel da pronuncia é bastante diferente de como funcionan as linguas romances, como o inglés distingue entre vogais curtos e vogais longos, non é o mesmo mel, que quere dicir grande, mel, que quere dicir mel, o con, que quere dicir impoluto, branco, e con, que quere dicir cantar, non? Entón, isto xa para estudantes, e dicir galegos tamén, para estudantes tamén franceses, francófonos que se queren achegar ao bretón, é unha das problemáticas, porque o sistema fonética, fonolóxica é radicalmente diferente, non? En canto ao número gramatical, non digo número de falantes, non? Estades afeitas, supoño, a que as linguas teñen singular e plural, e xa se acabou o conto, e tal. O bretón ten singular e plural, os plurais son, por norma, hiper irregulares, con ablaut, umlaut e montón de rollos, é dicir, o plural de car e kiri, ou de cas e kiger, é dicir, non é, hai alternancia vocálica, é dicir, a plural en xeral xa é moi irregular, pero para que sexa máis divertido, tamén o bretón ten duais, típicamente para partes do corpo, os, que sei, todo que vai xunto, é dicir, o nariz só hai un, os ollos, por exemplo, os ollos non é ollo, senón é ollo, dous ollo, as mamas non é mama, senón mama, dúas mamas, non? É dicir, as partes do corpo son duais, que tamén a súa vez poden ser plurais, claro, eu teño dúas, pero todos aquí hai unha variedade de dúas, entón este será un plural de duais, tal, que está moi divertido. Pero tamén ten unha cousa que son colectivos e singulativos. Colectivos son cousas en bretón
é típico de todas as linguas celtas, que ainda que en bretón queda bastante máis forte que na maioria das outras linguas celtas, e onde é un pouco a diferencia entre contables e incontables de inglés. Típicamente son cousas de natureza. Por exemplo, as árbores en bretón considérase colectivo. A forma base, güey, é un conxunto de árbores con significado plural, pero non plural diverso. E a partir dali se forma o singular. Entón, a base sería árbores e o singular sería o singulativo sería árbore, pero funciona do revés. Non sei se me estou explicando un pouco raro, non? De ali tamén podes facer plurais dos singulativos, que sería varios árbores de diferentes tipos singularizados dentro da súa pluralidade, non? Isto, obviamente, son cousas con que se teñen que afrontar, é dicir, é bastante máis difícil que unha persoa bretoa francófona que se queira aprender bretón que unha persoa español falante aprender galego ou catalán, non? É dicir, son trabas de alguma maneira, ou trabas ou, digamos así, ou premios, sí? Son premios, así, cando consiga xa vai abrindo a mente, non? Os verbos son peculiares. Por un lado, a conxugación faise con auxiliar que o verbo facer e non co verbo haber, porque nas linguas celtas non hai verbo haber. As formas de posesión formase con preposicións. Bretón é un pelín diferente, pero bueno, non dis teño un teléfono, dis hai un teléfono comigo, non? É dicir, mi irlandés hai un teléfono a min e tal, depende da preposición, pero bueno, pero formase co auxiliar facer, que normalmente chama un pouco a atención porque é bastante diferente do habitual de facer cousas con ser, haber e ter, non? Pero o máis interesante para min é que os verbos, isto é extensible a todas as linguas celtas, tanto goidélicas como británicas, e que teñen unha forma impersoal. Teñen os 6 persoas, singular, plural, primeira, segunda, terceira, e teñen outra, que é a persoa cero. E a persoa cero, que é un pouco equivalente de totom, ou ou man, sí? Funciona en alemán, ten esta función. Non é unha pasiva, é unha persoa impersoal. Isto conxúgase a todos os tempos. Avídase por haber, non é que puntualmente pode aparecer e tal, conxúguense os verbos con paradigma tal para esta persoa cero, que está moi chulo, a mí me parece divertido. Vou deixar os números, vou volver sobre os números e tal. Como comentei o das preposicións, as preposicións nas linguas celtas desempeñan un papel moi importante, un pouco como nos famosos phrasal verbs do inglés, teñen un papel semántico, gramatical moi importante. O problema é que nas linguas celtas é que as preposicións flexionanse. Un pouco como infinitivo flexionado, pero en bretón non dis a min, a ti e tal, conxúgase como se fose un verbo, non? De tal maneira, por exemplo, a preposición a, que é de, non? Non vas dicir a, me, a, te, a, i, sí? Que será a min, a ti, a el. Vas dicir a hanon, a hanot, a neon, a nei, a hanom, a hano, a hane, a nei. Sí? Funcionan como se fosen verbos de alguna maneira. E hai 4 ou 5 series diferentes para tes que saber que padrón de vai con. É un pouco cando aprendes as preposicións en alemán, tes que saber que van con dativo, que vai son un acusativo, tes que saber con que padrón van, e van con padróns. De non usalos soa moi raro. O sistema de contar é radicalmente diferente. Para quen fixo francés, igual ainda están con este rollo de 80, no? Así, 4 por 20, non sei que rollos e tal. En bretón é moito máis demencial. En bretón, o bretón, como todas as linguas celtas, ainda que o bretón e o escocés son as que máis o manteñen. Outros pasaron a utilizar sistemas decimais, pero o bretón, o único sistema que ten, fora de algunhas cousas así moi académicas e científicas, é o sistema bixesimal.
Conta-se por vintes. De tal maneira que chegas a 30, 30, 20, 30, 2 vintes, claro, 50, medio 100, 60, 3 vintes, 70, 10, claro, porque as unidades van antes das decenas, entón 10 e 3 vintes, pero podes contar máis a la de 100, non? Así, 6 vintes son 120, se non me equivoco, sí? As unidades van diante, como en alemán, típicamente, entón non vas dicir 21, vas dicir 1 sobre 20. Ademais, o número 18, non me preguntes por que o número 18 particularmente, é triwer, que quere dicir 3 veces 6. En galés é 2 noves, pero ven sendo 18, bueno. Entón, claro, vas contando 18, tal, 19, 20, tal. Entón, isto vai diante, sí? Cos números, os sustantivos van en singular. Entón, nos non contamos en bretón 22 rapazas, senón 2 rapazas sobre 20. Sí? Vai neste orden. Ai, sí, non, é super divertido. E ademais os números, que isto xa o vou comentar despois, os números tipicamente é un dos elementos que crea mutacións. Mutacións é que van cambiar os iniciais de algunhas palabras. Entón a palabra plag, que quere dicir rapaza, poderá aparecer como plag, blag ou flag, ¿sí? Segundo unha das cousas, segundo os números. Entón tens que ter isto en conta. Os números tamén en galego van a ter dúas en masculino e feminino, un, dous, un, dous, un, dous e unha, dúas. En bretón van masculino e feminino a ter 4, ¿sí? Que provocan diferentes mutacións. Entón isto todo hai que telo en conta, de tal maneira que, por exemplo, 18 rapazas en bretón ven sendo triwer plaga peua rugen, que quere dicir 3 veces 6 rapaza e 420. É cousa de afacerse. A min, en galés tenden a utilizar un sistema decimal. A min non me entra na cabeza, pareceme raro, é dicir, pareceme máis bonito este, pero bueno. Xa dixen que o bretón ten mutacións, como todas as linguas celtas. Todas as linguas teñen mutacións iniciais. Mutacións iniciais, os linguas goidélicas só teñen dúas e tal, o bretón ten 4. Son padróns segundo como se pode cambiar determinadas iniciais en determinadas palabras, típicamente sustantivos e verbos. Permea toda a lingua. Toda. É un pouco como a distinción entre masculino e feminino, que tamén o ten o bretón, pero tamén vai xogar a súa parte. Entón, a palabra dansal, por exemplo, que é bailar, dansal pode aparecer como zansal, con Z, ou dansal ou tansal. Só aparece un dicionario dansal. Se aparece tansal, tens que saber que realmente o verbo é con D para buscalo, non? A palabra bag, que quere dicir barco, pode aparecer como bag, pero tamén como vag ou como pag. Ki, que é cadelo, can, pode aparecer como ki, ri ou gui. Isto tipicamente pasa cos adxectivos posesivos. Entón, por exemplo, o meu can, o teu can e tal, eu diría mahi, dagui, egi, ehi, omhi, sí? Segundo cale a paradigma. Entón, son varias paradigmas que tens que saber como funcionan, varias chaves de que cousa leva a que mute, non? Isto é unha das cousas que tamén crea moitos problemas para a xente que aprende bretón, porque ás veces é fácil dicir adxectivo posesivo da primeira persoa singular, ma, o meu, a miña, tal, que o bretón neste caso non distingue entre masculino, feminino, singular e plural, ma sempre é mutación expirante, entón vai ser ki, ma, hi. Isto é fácil. O problema son as mutacións gramaticais. As mutacións gramaticais en bretón non se significa o xénero dun substantivo
mediante o artigo, sí? En galego unha, o a, sí? Os as, se non se muta ou se non muta. E a regra é moi fácil, a regra é a seguinte, vale? Se é feminino, singular, muta. Se é masculino, singular, non muta, a non ser que empece por K, que muta en G. Que é masculino plural, non muta, a non ser que sexan seres humanos irregulares, en este caso mutan, pero mutan de outro xeito que pensarías que mutarían, que é unha mutación igual que o feminino. O galés, todas as linguas celtas fan isto. Cal é o problema? O problema que eu estou aprendendo o irlandés ahora. Todos teñen estas mesmas características, pero non os utilizan do mesmo xeito cos mesmos paradigmas. Entón descoloca. É un pouco ese cando aprendín, eu lembro, joder, cando fun con un año ao País Vasco e tal, e por min nariz é masculino, é dicir, en galego como en español, claro, se non o sabes, tal, el nariz e tal, pois tal. Claro, son cousas que son, claro, xénero masculino e feminino é o mesmo, pero non se distribui da mesma maneira. Entón isto é bastante perturbador cando aprendes unha cousa que funciona cos mesmas cousas, pero de outro xeito un pouco tal, non? Rompe un pouco a cabeza. E vou acabar, porque isto xa parece que é unha clase de lingüística, non creo que fose moi denso, non? Con os elementos de vocabulario, non? O bretón é bastante ingenioso. É certo que hoxe por hoxe a creación de neoloxismos, porque hai unha demanda, claro, coa crecente demanda da ciencia nas escolas, claro, o bretón que se falaba igual que o galego, obviamente, ou calquera outra lingua, o que se falaba no rural no século XIX non vale para falar de nanotecnoloxía. É dicir, nos me dicir, boa, tú como dicías nanopartícula? Pois non ten moito sentido, non? Entón, grande parte deste neoloxismo, esta neoloxía, sí que se fai a base de internacionalismos, despois así hai competencia entre varias opcións, non? Pero sempre hubo unha base popular moi interesante para nomear as cousas do mundo que o rodeaba. Vou dar uns exemplos de creo que algúns son transportes e animais, non? É un pouco como que sempre se fixo con nomear as plantas e as flores, e teñen nomes populares que tal, segundo parecen e tal, non? É un pouco esta mesma idea. Pero en bretón faise palabras así un pouco peculiares, de tal maneira, por exemplo, que mahuan, que quere dicir un cabalo de ferro, é unha bicicleta. É unha palabra normal, é dicir, non é unha cousa, un invento de tal, é dicir, son con estas palabras que hai en alemán, as veces así, Fahrrad e tal, é dicir, que tampouco. Pero cando miras así polo lupo, dices, que palabra un pouco curioso, non? A mardu, que é un cabalo negro, o cabalo negro é unha locomotora. Podes imaginar xa a impresión que daban as locomotoras, as primeiras que pasaban así polas velas da Bretaña. A huilton, que é un escarabello de lume é un ciclomotor, que é bonito, tal, ademais fai un ruido así como un escarabello. A carnage, que literalmente quere dicir un coche voador, coche que voa, podes imaginar que é un avión, non? Son palabras normais, E des animais, vou acabar con os animais, eu creo que son divertidos. Temos así durgi, que quere dicir un can de auga é unha lontra. Aurgui, que quere dicir can dourado, é un chacal. Non me preguntedes porque o bretón ten unha palabra para chacais, que non é unha especie que se encontra por ali e tal, pero ten unha palabra. Morgas, isto sí que chame a atención. Morgas, que quere dicir gato de mar, é un polvo. E non sei por que un gato, non teño nin idea. Isto sí que ten máis lógica. Morvley, que é o lobo de mar, isto sí que é unha candorca. Sí?
E o último, que é o que máis me gusta a min e tal, é o Mohast, Mohast que é a puta de mar, e a puta de mar é a Kenya. E chamase a Mohast, non ten outro nome de outro tipo. Entón, con todo isto, creo que para darvos unha idea así e tal, a ver se comprades o libro e piquedes e tal, pero para darvos así un pouco pincelades que eu creo que é interesante así mergullarse en que non sexa para aprender, senón para mirar como pensan e como se expresan outros povos da nosa contorna sen ter que pasar, xa digo, repito, polo español e polo francés. Sí, antes de dar a palabra a quen queira facer algunha pregunta, quería decir, agradecer a Rexión Bretaña, que é a institución que apoia este proxecto para poder editalo. Así, queda dito. Pois nada, se vos animades. Hai alguna institución tipo academia, instituto que, bueno, que codifica, digamos, o bretón? Sí e non. Claro, como non é un... ten a súa parte positiva e a parte negativa. Non sei o que podes opinar vos da Real Academia da Lingua Galega ou do Instituto de Lingua Galega, eu non me meto e tal, pero... claro, ten parte positiva e parte negativa. Non o ten de facto porque non é unha lingua oficial. Por tanto, non o pode ter porque non pode haber ninguna institución que o recoñeza tal. Ora sí que hai un organismo que se chama Office Public Brezhoneg, a Oficina Pública do Bretón, que sí que está reconhecido como institución de interese público, que é encargado de dinamizar a lingua. Aposta por unha codificación ou ortografía que é máis extensa e tal, que tende tamén a reducir un pouco a diversidade ortográfica que pairaba durante algún tempo, e sí que dinamiza. Ten un plano que se chama a Carta Ya da Brezhoneg, que é o bretón, que se vai así os diferentes concellos, pouco como a Carta Europea, que podes asinar en diferentes níveis de compromiso e tal. E vese que sí que funciona. Ora, academia, como pode ser a Academia Galega ou Instituto da Lingua Galega, non. Pero aí deixo se isto positivo ou negativo. Non teria que ser negativo, pero... Non diría por que ser. Que produción, por exemplo, de literatura ou de textos científicos, todo iso, que tal está? Claro, é que é un público cativo. O público galegolente, de alguma maneira, é cativa para máis grande porque está nas escolas. É dicir, xerais sacar un libro que entra nas escolas é unha certa garantía de rendimento económico, non? Non todo o libro galego, evidentemente. Ora, en bretón, hai novidades regulares. Non ides a topar unha libraria como esta con tanto libro en bretón. É dicir, igual ten un corronchiño con un par, 100, 50, 20 libros e tal. Sí que hai produción. Últimamente, un pouco pola política de Office Brezhoneg, sí que se está apostando pola traducción. Tenden a traducir así clásicos americanos, británicos, ingleses, pero sí que hai produción literaria interesante, hai revistas así literarias. Temos ali outra pregunta. Como foi o teu proceso de aprendizaxe? Cando chegastes a Bretaña, había moito material para estudar, estabas rodeado de xente que falaba bretón, como foi un pouco? Eu tive sorte porque eu fui estudar un ano na Universidade de Rouen, non de Rennes, que está na zona francófona. Digo teño sorte porque me metín directamente no departamento de linguas celtas, e naquela altura había moita xente bretón falante, nativa, paleofalante, se queredes dicir, non era unha bonanza de xente que aprendía. Entón, eu sempre estive rodeada así neste entorno de bretón. Tamén coñecín Isabel, que tamén na súa aldea é unha das zonas onde ainda se conserva, vas así a feira ou ao mercado, sei que se escoita habitualmente.
E foi clases e escoitar e falar. É moito esforzo, sobre todo con mutacións. E hai gramáticas anteriores a esta. En galego? No, galego non. Ah, Bretón, gramáticas sí. no bretón. Hai gramáticas de bretón en francés, así de tal, e hai gramáticas de bretón monolingües bretón, así potentes, así. Desde o século XIX, máis ou menos, en principios do XX. Non sabías algo de galés antes xa que te axudou ou iso veo despois? Eu aprendín o galés ao mesmo tempo que aprendía bretón na Bretaña. Eu aprendín galés cunha unha señor de Cornualles, que tamén aprendín Cornualles ao mesmo tempo, que esquetín todo. E despois fixen unha cousa que sí que máis tarde sí que hai ora na Bretaña, que son os cursos Ulpan, que son cursos de inmersión lingüística de, creo que eran 2 meses, así máis ou menos, así como se fai en Euskal Herria tamén con EHE, entón vas así, vives así permanentemente, tal. Entón isto fixo así en Clanbeda pon Stefan. Sí. Parabéns, antes de máis, pola composición desta obra pioneira. En ese sentido, quería aprofundar. É tamén pioneira no ámbito, en todo o ámbito galego-portugués. En Portugal ou no Brasil tamén non había gramáticas de bretón. Eu acho que non hai gramáticas de bretón nin de ningunha outra lingua celta. Como dixen antes, se me apuras, gramáticas tamén, quero dicir, gramáticas, digamos, así extensivas, así comprensivas, ou mesmo manuais de linguas estranxeiras en galego eu tampouco coñezo, Nada, aínda se acrescenta ese carácter pioneiro. Quería che preguntar máis unha cousa. O vínculo céltico é aproveitado polos bretóns, quer dizer, hai algún tipo de colaboración entre as linguas célticas, por exemplo, no caso dos neoloxismos, hai algún tipo de coordenación entre as linguas célticas. Eso sí, nos neologismos, por exemplo, decía, hai unha forma que sería compoñer palabras compostas, ou pode ser tamén coller do galés, por exemplo, como o galés evoluiu de forma máis natural en canto á informática, pois nos anos 90, 2000, pois sí que collían ás veces desde o galés, porque como terminar un pouco a palabra, a forma bretoa, pero collendo o préstamo do galés. Non sei, de outras linguas. O problema tamén é que, claro, o galés tende, as outras linguas celtas tenden, por razóns obvias, a importar moito do inglés. Mentres que o bretón tende a importar moito do francés. Pasa o mesmo en Euskal Herria, entre Iparralde, que sí que tende, eu lembro así alguén dicindo, que decir, estilo, dicía, estilo bat, estilo, bolígrafo da. Pero que non, claro, nin estilo, nin bolígrafo son palabras de euskera, claro, tenden a coller. O que máis permeável a préstamos estes masivas foi o cornuallés, porque claro, era resucitar unha lingua que xa morrera hai 100 anos. O documentación, os manuscritos que hai son tipicamente religiosos e tal, entón non dá para gran cousa para ser unha lingua moderna. O bretón sí que foi mudando así en algunhas cousas. Eu lembro cando eu aprendí ao principio, por exemplo, continente, en bretón se decía Mordua, que quer dizer unha terra grande, hoxe pero se dice Cavandir, que é a palabra galesa Cavandir. É dicir, hai... Pero intercomunicabilidade pouca, palabras soltas, pero a partir dali, non. Cal é a percepción do estándar por parte dos paleofalantes, así en xeral? É que os paleofalantes hai varias, vale? O típico rollo é isto non é o bretón que falamos nós. É dicir, claro, é dicir, obviamente, porque o inglés que eu falo tampouco o inglés que falaba a miña bisaboa, supoño, é dicir, as linguas van mudando e non vivo nas mesmas circunstancias. Pero realmente eu creo que no caso do bretón é un pouco falso debate,
porque a maioría dos paleofalantes e tal non len en bretón, é dicir, non van ler, e que dá igual que lle chamas así ordinateur, que compoder, que ursiater, dá igual, porque non len, digamos, cousas en bretón. Entón dá un pouco igual, é dicir, é unha lingua que se va formando sobre todo nas escolas. É certo que ás veces crea un pouco de fricción. A min, ás veces, o bretón eu falo unha variedade moi concreta, dunha zona moi concreta, que non é exactamente igual que o estándar. É certo que, hoxe por hoxe, o bretón que fala a rapazada, fora das... Claro, porque a maioría dos bretón falantes rapazada están fora das zonas bretón falantes, están en Nantes e en, tende a ter unha fonética marcadamente francesa. A min sí que me chiría. Ora, pasou un pouco o mesmo co galés, claro, se ti queres instaurar que o galés sexa lingua nacional e que vai ocupando territorio de toda a nación, incluído zonas onde vai mudar, vai ser o mesmo galego, o mesmo bretón, o mesmo galés do que se falaba antes, vai ser o mesmo galego que se fala en Vigo que antes se falaba no rural, no, vai ser galego, pois sí, porque non é español, o bretón ten, pero o bretón ten truquillo, por moito francés que lle metas, é obvio que non é francés, é que son linguas tan disimilares, claro, castrapizar o galego fai que non é que sexa galego castrapizado, chega un momento que pasa a ser español directamente. O bretón non pode pasar a ser francés, ou ben deixe de serlo, ou ser unha cousa e outra. O conflito, hoxe por hoxe, eu creo que vai haber máis neofalantes que paleofalantes, cuxo caso serán eles os paleofalantes, digo eu, non? Queria che facer unha pregunta sobre sociolingüística que precisamente creo que xa estás abordando. A min personalmente chamaba a atención este número tan importante de alumnos e alumnas. Eu sei que, o que estabades dicindo, na administración non o poden falar, non está permitido, non é unha lingua con estatus oficial. En que espazos unha persoa que está, para comezar, que é o que motiva a unha persoa a matricular os seus fillos, normalmente xa ven, non? Matricúlase, que é o que impulsa, cal é o motivo polo que alguén matricula os fillos nunha escola como os digo, e en segundo lugar, esa persoa pode desenvolver a vida 24 horas en bretón, é dicir, entra nunha libraría ou nun establecemento, ou onde se fala, como se pode falar. A min chama a atención porque se non é unha lingua útil, non, no punto de vista de poderlo empregar en todo momento ou prácticamente en todo momento, cando lle tiran rendibilidade no aspecto de, bueno, falar, non por saber bretón, senón por usar bretón fora da esfera familiar. Sí. Depende un pouco das zonas. A zona, por exemplo, onde Isabel, non é que poidas vivir os 24 horas en bretón pensando que podes entrar en calquera tenda a falar en bretón, pero sí que te podes máis ou menos mover. Ora, en Nantes ou en Brest é imposible. A xente tende a moverse así en circuliños así pouco restringidos, é dicir, vas a centros, etcétera, etcétera. O problema na administración cero patatero, é dicir, que non é cero, pero cero a tal punto que houve iniciativas de o libro de familia, é dicir, que é unha tontería, libro de familia, algúns concellos se meteron en bilingüe, xa non digo en bretón, en bilingüe, e tumbaron, porque o Estado di que só pode estar en francés. É dicir, pero está en francés e en bretón. É dicir, non, só pode estar en francés. Entón, claro, crea esta... Porque a xente se mete as... Isto xa é outra cousa distinta. Porque a xente mete a xente nas escolas Diwan. As escolas Diwan hai un componente militante, activista, etcétera, etcétera, para outro componente que para que se faga atractivo estratégicamente para tal. Entón, grande parte do discurso para fora
e as vantaxes que atrae ser bilingüe. Que tanto ten que sexa bretón, que sexa inglés, etc, etc. Entón, isto sí que atrae xente ás escolas que se ve típicamente en Jaun ou Naunet. A maioria de familias non son bretón falantes, é dicir, non hai ninguén que fale bretón fora da rapazada, pero van con este idea de que isto facilita a aprendizaxe de outras cousas e tal. Sí, vendeuse un pouco o modelo bilingüe como unha ventaxa para, por exemplo, ter mellor capacidade para aproximarse ás matemáticas ou ás ciencias, non? Entón vendeuse un pouco ese modelo desta forma e funcionou porque os resultados académicos son millores, eran millores e son millores, pero eso explícase tamén por varios factores, non? Porque o extracto pois destas familias é tamén específico, hai o perfil militante que tamén está moi implicado na aprendizaxe dos fillos e fillas, e logo hai tamén as familias que escollen as escolas de Iwan porque son as máis próximas á súa casa. Eso tamén pasou e eso era como o natural, pero que chamaba un pouco a atención, non? Por exemplo, en zonas como Brest, non? Unha cidade grande, entón era a escola máis cercana que daba mellor resultados con tamén un número en cada aula máis reducido, porque son escolas asociativas, entón bueno, ten outra forma de funcionamento, non? Son tamén gratuitas e implica normalmente as familias de forma bastante máis activa, non? Que están implicadas no funcionamento. Especies demasiado. Sí, bastante. E para volver un pouco ao tema de antes, claro, como a Constitución di que a lingua da República é o francés, no? O artigo 2, isto xa deixa fora calquer outro idioma, co cal non podes ir a un concello, aínda que fose o meu concello, que é son dunha aldea de 2000 habitantes, que son a maioría pois das persoas que traballan ali bretón falantes, e son nacidas antes do 1950, porque logo hai esta brecha, non? Civilizacional. E que pasa? Que non se pode pedir ningún papel, nin nada, o sea, non existe. É ilegal ou alegal, non? É curioso demais porque non afecta a todo, é que o excusa era o inglés, isto era tal, pero hoxe por hoxe sí, é que ás veces é un pouco, chega un punto así un pouco irrisorio, non? Porque ves publicidade, por exemplo, tivas unha publicidade de Nike, non? De Nike, que pon Just Do It, Nike de Just Do It, sí, pon Just Do It e ten debaixo un asterisco que pon hazlo, así, tal, sí, non podes poñer o que sei, Believe in Autos, ten que poñer abaixo Believe in Autos, nos queremos os coches e tal, é a este punto. Chego ao punto, hai uns anos, é que o Estado francés é moito máis eficaz na súa represión, que entra na cabeza da xente. E hai o caso, eu creo que é o máis absurdo, foi dai uns anos, un rapaz que lle quixeron poñer de nome Fonch. Fonch é o diminutivo, é a forma de Francisco en bretón, non? Negouse, pero isto foi de tribunal en tribunal o tal, e volvía, etc, etc, e negáronse e tal, coa excusa de que o bretón ten ñ, non ten a mesma función que en galego, en español, ten ñ, non? Entón a excusa era que esta letra non é unha letra francesa e atenta contra a unidade da República. Isto era a excusa, é dicir, que non pode ter tal. Fano mesmo así con xente que se chama Yáñez. Sí, é que é curioso, porque hai un delegado do goberno que se chama Núñez, Núñez, é Núñez, non é Núñez, porque o ñ non existe, entón non se pode chamar Núñez. O Inaki. É unha letra perigosa. É unha letra que é unha letra ilegal. Sí, é así. Pois... Bueno,
que deberíamos pasar xa, non? Por comentar, chamoulle moita atención ao presidente de Diwan cando lle expuxen que aquí, anda que cativa, si podemos dirixirnos á administración, si podemos exixir ese... Quedou asombradísimo, claro, porque a diferenza é tan grande, tan grande. É abismal. Claro, é o centralismo francés que impide todo o desenvolvemento na lingua. A min, agora mesmo, teñen un problema que é, dos Diwan, a convalidación do título. Os títulos. E efectivamente iso crealles un desacougo obvio, porque non saben ata que punto vai ser válidas os estudos, non? E entón é algo que teñen que xestionar. Pero a confrontación Estado-lingua, efectivamente, a represión que exerce o Estado francés é absoluto. É a negación das identidades, e eu por iso preguntaba, non? Ata que punto a xente matricula as fillas e os fillos en Diwan mesmo para reforzar esa identidade. Non sei se ten un componente identitario. Sí que hai. A maioría, ao principio a idea era esa. O sea, empezaron 7 familias en 1977, que agora foi medrando, pero realmente eran persoas moi militantes que decían, nos queremos que a lingua se transmite ás nosas crianzas, e foi así. Aparte eran nunha casa, eran, bueno, eles moi implicados, e foi así como foi medrando. O sea, que empezou, pero con persoas moi involucradas, moi activistas. Pero logo cando se pasou a pois tamén o ensino bilingüe, bueno, o que chaman eles bilingüe francés, bueno, da escola pública da República, no? E nas escolas católicas, que son as escolas tamén que teñen unhas escolas bilingües. Logo se quixo tamén que este na Constitución, e dixeron que iso ia en contra do principio da igualdade, porque liberté, égalité, fraternité non podía ser que unhas crianzas estén educadas noutra lingua, porque ia en contra do principio de igualdade, no? Porque era daríes máis que a persoas monolingües, que é absurdo. E para terdes unha idea do nivel, hoxe por hoxe no Consello que se chama na rexión Bretaña, a interpretación de bretón. Os deputados poden falar en bretón e en galo, a interpretación simultánea. Na Bretaña, claro, houve esta recuperación cultural bastante importante, é moito máis visible hoxe por hoxe de cando eu vivía ali, vese nas tendas, etc. Ora, en 7 vilas de Cataluña Norte, non de tal, quixeron utilizar o catalán nos plenarios. A Constitucional dixo que de ninguna das maneiras. Fixeron o mesmo nas Cortes de Córcega, onde prohibiron o uso do corso, que o corso despois sí que aproveitaron a interpretación, así como tal, pero é furibunda. E aquí, bueno, na administración que se pode utilizar depende un pouco do administrativo, da administrativa que teñes diante. É dicir, unha cousa, claro, porque unha cousa son os dereitos teóricos en papel e outra cousa que haxa os medios para exercerlos e tamén conciencia para exixilos. Claro, se nun hospital os formularios están en español, a maioria da xente non se lle vai a ocurrir pedilos en galego. O normal é que se lles entreguen en galego ou que estexen así e tal. Entón, hai impedimentos tamén varias que se poden así poñer trabas nas rodas a pesar de todo. Vese na TVG, CRTVG, supostamente, claro, en Bretaña non hai televisión en bretón. Hai radio privada en bretón bastante, pero na TVG hoxe por hoxe, eu diría 50% do que escoito fora das noticias está en español directísimamente. Non escoitas. Bueno, procuro non escoitar, que me pon máis de nervios escoitar isto que é radio, que... Ou hai unha hibridación que xa non se sabe que o que están falando, efectivamente, porque xa non é a pronuncia, é directamente quen fai gala de falar mal, de reivindicar, falar mal
a propósito dicindo que o que fala na súa casa. Tipo casa da Conexa. Que conste, efectivamente, vai nesa liña, sí. Mais, volvendo ao tema da legislación, non é desprezável o feito de que, aínda que sexa algo formal, que poidamos dirixirnos á administración e efectivamente despois estará a idea de materializar eses dereitos lingüísticos, porque eles, para empezar, nin siquiera poden achegarse a unha administración, non? E entón nós o que temos que aproveitar é iso, precisamente que cando menos está formalmente a posibilidade de facelo e exixir esa cumprimento. É verdade que queda moitas veces en papel mollado, porque chegas aos Sergas e tes que escoller se a operación se debe facer xa ou agardar a que che traen o consentimento informado en galego, ou hai tantísimas situacións que é moi desagradável, mesmo situacións de auténtica vulnerabilidade, non? Porque aproveitan iso para o mellor poñerte contra a espada e a parede. Se o queres xa, nas notarías, e poderíamos seguir en tantísimos casos. Se o queres en galego, tens que esperar 2 semanas. Se o queres en galego, a operación ten que demorarse. Entón, claro, efectivamente, son moitas veces situacións nas que acabamos apartando ese dereito, mas ese dereito existe e o que convén é exercitalo, reivindicalo. Totalmente. E o domingo estaremos aí. O domingo a por todas, aí dicindo que queremos o galego na rúa e que deixe xa de prohibirse nas aulas as matemáticas e as ciencias en galego, que é unha verdadeira atrocidade, non? Non é só o que fixo recuar a lingua nos cativos, nas crianzas, non é só iso, mas é verdade que o prestixio do galego mermou dende entón, que a competencia lingüística nas nenas e nos nenos mermou dende entón, e polo tanto hai moito que facer, hai moito que avanzar na defensa da lingua galega, xa sabedes? Sí. O 17 a Compostela. Sí. Pois non... Si, agora se queredes falar con nós, xa sabedes que trouxemos sidra, ao final é sidra galega. Moi ben. Pode ser necesita. É boa. É boa, de todas formas. E iso, estedes convidados. Gracias por ir.